Punto 12, moción do PP para a implantación de forma anual do Día dos Irmáns García Naveira. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Gracias. Bueno, como pueden ver, evidentemente el titular de la moción, en la orden del día viene bien, el titular de la moción, la copia que tienen, pues no corresponde a lo que es, ¿no? Esto se trata de una moción que, bueno, que ya en el mandato pasado se había traído, se había aprobado por unanimidad y, bueno, pues a petición de varios colectivos y de algunas de las personas familiares de los hermanos García Naveira, pues nos volvieron a reiterar la petición de llevar estos acuerdos que doy lectura ahora, que es, primero, que se lleven a cabo las acciones necesarias para la implantación de forma anual del Día de los Hermanos García Naveira, con actividades que puedan ser consensuadas con los diferentes centros educativos, además de con el tejido asociativo a través del Consello Municipal de Cultura. Y, en segundo y último lugar, que la alcaldesa o concejal que delegue lleve a buen acuerdo los puntos citados. Nada más, muchas gracias. Voceiro de Betanzos en Común. Ben que se fomente o coñecemento da historia de Betanzos, e neste caso unha parte tan importante como é o feito dos irmáns García Naveira, que foron vitais para Betanzos a principios do século XX e que conseguiron que no seu momento Betanzos quizá fora das únicas localidades de España que tiña plena escolarización aos cativos, ¿no? Eso evidentemente é de agradecer, porque naquel momento era total e absolutamente imposible, impensable no resto do Estado español. Vémolo ben, lóxicamente, sempre cando non se quite o día 16 de festivo de San Roque, porque como temos esa tendencia a facer festivos así, xa perdimos non perdimos o martes de Entroido, que non perdamos tamén o día 16 de San Roque, pero vémolo correcto e que se ensine nos colexios, sobre todo nos centros escolares, porque a miña xeración, máis ou menos fomos adoctrinados, entre comillas, como coñecedores dos García Naveira, pero, lóxicamente, sobre todo nos colexios, é importante que se coñeza a labor destas dúas persoas que tanto fixeron por Betanzos. Voto favorable, nada máis. Voceiro nacionalista. Nos, o día de... Pois non acabamos de velo, mas tampouco vamos a nos opoñer a este tipo de conmemoración se se pretende facer. Obviamente, no fondo do asunto, que é poñer en valor canto estes dous irmáns fixeron por e para a nosa cidade, non temos ninguna pexa, mas na fórmula concreta que se nos propón, temos dúbidas, que sexa un día no ano. Se nos ocorren outros soportes moito máis axeitados ao longo de todo o ano, mas, obviamente, xa digo, tampouco vamos a ser un obstáculo para que este acordo se aprobe, e máis nada. Voceiro de Betanzos non. Vemos ben que se fomente esta parte da cultura de Betanzos e todo o que fixeron os irmáns García Naveira, que puxeron a Betanzos como punteiros en alfabetización, en cultura e en servizos. Votaremos a favor. Voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Non cabe dúbida que estas dúas figuras, tanto don Juan como don Jesús, son e seguirán sendo dúas figuras dunha envergadura infinita para a historia de Betanzos. Co paso dos anos, a importancia do legado dos irmáns García Naveira é cada día máis importante e significante para a sociedade tanto de Betanzos como a do resto do mundo. Como sinala o Grupo Popular na súa moción, seguramente nunca seremos capaces de agradecer todo o que fixeron pola nosa cidade e polos nosos antepasados. E por iso, e ante as diferentes situacións que se enfrontan ao redor destas dúas figuras, as administracións como representantes dos veciños debemos de dobregar todos os nosos esforzos en reivindicar e difundir o traballo destes dous benefactores. Foron diferentes as accións deste goberno, como de outras corporacións municipais, as que serviron para poñer en valor o traballo e esforzo destes dous irmáns pola súa cidade natal, tanto a nivel patrimonial como a nivel cultural. Con todo, e como antes dicía, nunca é suficiente, e, por tanto, parécenos que os acordos propostos polo Grupo Popular, algúns xa realizados, deben de facerse ou continuar celebrándose en Betanzos sempre, e como non, contando coa súa familia.
Nada máis e moitas grazas. Voceiro popular. Nada, simplemente agradecer el voto favorable de quien así lo manifestó y nada más. Voceiro de Betanzos en Común. Xa dixemos que iba a ter o noso voto favorable, me fai coña o remate da intervención do grupo de goberno contando que a súa familia. Se a familia non quere, nós podemos homenaxear. Non creo que haya maior problema por homenaxear sin contar que a familia, nada máis. Voceiro nacionalista. Voceiro do grupo de goberno. Simplemente aclarar que para o Concello o representante destas dúas figuras é un bisneto destas persoas, entonces todas as xestións que se fixeron aquí no pasado no Concello relativos a Irmás García Naveira, como foi co Parque o Pasatempo, foron realizadas con esta persoa e por respeto tanto a estas dúas figuras como a familia, pois parecenos adecuado que se teña en conta para facer calquera tipo de actividade. Ben, señor secretario, que se someta á votación. Sométese a votación o punto 12, moción do PP para a implantación de forma anual do Día dos Irmáns García Naveira. Votos a favor? En contra? Abstencións? A moción apróbase co voto favorable do Grupo Popular, do Grupo Socialista, de Betanzos Novo, Betanzos en Común e a abstención do Grupo Nacionalista. Punto seguinte.